Estás a coñecer algúns dos mellores amigos das neuronas. Chámanse tanicitos. Sen eles, e sen a súa especie de cola situada ao redor dos capilares sanguíneos, o sistema nervioso non funcionaría. Actúan como comportas, deixando pasar os nutrientes, as hormonas e outros alimentos básicos para o cerebro. Pero pouco máis se sabe deles. Son moito menos numerosos que, por exemplo, os millóns de neuronas que temos, e por iso pasaron desapercibidos durante moito tempo para a comunidade científica. Ata agora, que pasan de secundarios a protagonistas grazas ao novidoso enfoque do Proxecto Watch, do Centro Singular de Investigación en Medicina Molecular e Enfermidades Crónicas da Universidade de Santiago. O CIMUS leva xa anos buscando conexións entre a obesidade e enfermidades neurodexenerativas como o Alzheimer. E os primeiros indicios demostran que a importancia dos tanicitos vai máis aló do sistema nervioso. As persoas que teñen obesidade entre os 40 e os 50 anos teñen moitas máis posibilidades de sufrir enfermedades neurodexenerativas en idades avanzadas. O que estudamos son mecanismos dentro destes tanicitos implicados no transporte de sustancias como hormonas e nutrientes entre o cerebro e os órganos periféricos e como a alteración deste transporte pode influir no desenrolo desta obesidade e destas enfermedades neurodexenerativas. Falta tanta información sobre os tanicitos que, para aproveitar o seu previsible alto potencial terapéutico, o proxecto empezou polo básico, identificando e caracterizando profundamente este tipo de células. A posibilidade de modificar o interior dos tanicitos abre a porta a modular mecanismos reguladores do peso corporal e a intervir na circulación da insulina, sobre a que xa se demostrou a súa relación co Alzheimer. O obxectivo é atopar novos compostos que actúen dentro destas células e sobre estes mecanismos, e basándose neles desenvolver un ou varios fármacos que axuden a mellorar a saúde do paciente e incluso curar esta obesidade e estas enfermedades neurodexenerativas. Na investigación Watch conviven biólogos e farmacéuticos en colaboración con outros dous grupos de científicos de Francia e Alemaña. O Consello Europeo de Investigación concedeu en 2018 unha das axudas do programa Synergy Grants a ese estudo, que se enfronta ao reto de penetrar nas zonas máis profundas do cerebro.